O valor que pode ter para quen o lea, o primeiro é, se descoñece o mundo da emigración, coñecelo un pouquiño, pero en pinceladas. Básicamente o que vai é dos paraísos perdidos, de que cando no mundo actual xa non hai onde fuxir. Entón, cando un pensa que o paraíso está nun sitio determinado, e despois chega e decepcionase porque ese paraíso realmente non existe. Non é unha novela de xénero, non é novela negra, non é novela histórica, non é novela realista, e hai un pouco de todo iso aí. Hai un pouco de novela negra, moi pouquiño, hai un pouco de novela histórica e hai un pouco de realismo, pero o xusto para que sexa crível. Eu creo que o que mellor me quedou nela, tampouco quero facer spoiler, así que o lector ou a lectora, ao non estar preparado para o que vai ler, pode pensar que hai un narrador en terceira persoa e en realidade son voces, non vou decir máis. Sí, o reto xustamente o de primeiro meterme nunha mente desnortada e inestable, eso xa é complicado de por sí. Despois que esa mente inestable sexa crível para o lector e a lectora, e despois que as voces tamén teñan ese punto que se ti non estás metido ou nunca estiveches nesa situación, pode ser moi complicado. Equiparable, supoño, a que un home escriba en voz dun personaxe feminino, por exemplo, ou viceversa, ou escribir sobre un personaxe do que ti, na túa vida, non tiveches ninguna experiencia vital similar. Abriches unha porta de par en par, unha porta que nin quen pode pechar.